Naceu en Lagoa, no concello lugués de Alfoz, hai 53 anos, está casado, ten dúas fillas, empezou a traballar na mar cando era moi novo e tras uns anos como cociñeiro despois fíxose cargo da concesión da cafetería restaurante do Instituto Social da Mariña e Casa de Mar de Burela, simultaneando máis tarde esa laboura coa xerencia do primeiro hotel desa localidade, o Pazo de Cristal, recentemente, por certo, ampliado coa parrillada Don Chuletón. Hai 12 anos fíxose cargo da empresa cetaria de Burela e empeza a enviar marisco ás principais centrais mayoristas e a restaurantes de renome en Madrid, en Barcelona, en Bilbao. Anos máis tarde inaugura unha das primeiras tendas online de marisco na nosa comunidade. Participa nas asociacións de comerciantes de Burela, de Hostelería de Lugo, na Cámara de Comercio luguesa, tamén en varias asociacións deportivas, patrocina a Sociedade Deportiva Burela, a Asociación de Fomento do Deporte desa localidade e o Fútbol Sala Burela. Ademais, colabora coa Cruz Vermella en Burela, organizou unha cena para damnificados do terremoto de Haití, organiza a Festa do Marisco, que cada ano se celebra nunha localidade da Mariña luguesa, e no seu hotel leva a cabo as xornadas do marisco, adicadas tamén ao pulpo, a pescada, o bonito, en fin. Don David Rivas, boas noites, benvido, gracias por vir desde Burela a estar connosco esta noite. Cando decide vostede facerse coa Cetaria Burela e cando transformala, sobre todo, nunha tenda de marisco a través da rede, a través de internet? Bueno, perdón. Vamos a ver, nosotros empezamos hai 12 anos, como ben dixo usted, a mandar marisco a mercados e a uns restaurantes moi importantes en España. Bien, entón, bueno, daquela era como un futuro ou unha tienda para mandar marisco por internet, tal, que hoxe xa é unha realidade, o sea, tal, empezamos, fechamos a tienda, tal, lógicamente, con un cliente, lógicamente. E, bueno, que era moi difícil daquela, poder comprar, lógicamente, un marisco sin velo, sin tocalo, sin palpalo, pois a xente un poquinho reacia, pero, bueno, boca a boca, e hoxe temos aproximadamente uns 2.000 clientes na tienda. Hoxe xa é normal comprar marisco. Pero ao principio supoño que terían dúbidas sobre o sistema, non? Por esa desconfianza que para os consumidores supoñía non ver, oler ou tocar o marisco, non? Claro, efectivamente, que ao principio, pois, todo é duro, pero nese caso sí, porque a xente, lógicamente, a xente daquela ainda empezaba a comprar nas tiendas, e o marisco é unha cousa que é perecedero, é unha cousa que tal, pero, bueno, pouco a pouco, a mandar o que intentamos a facer sempre, a mandar a mellor calidade, mandámoslo ahora mismo, bueno, agora como antes, estamos, a ver, a mí pídenme un pedido hoxe ás 6 da tarde, e mañá ás 9 da mañá está en calquera punto de España, o sea, chámase Algeciras, chámase a calquera punto de España, pero ao quinto piso chega o mensajero, 9, 10, 11 da mañá, a señora chega, ten o seu marisquito, cocido ou vivo, como queira, non? Porque Cetaria Burela é unha cetaria que xa vendía marisco, digamos, de xeito tradicional desde hai 30 anos, non? Sí, claro. Unha cetaria histórica. Claro, é que foi unha das primeiras cetarias que houve na Mariña lucense. O sea, acórdome agora pícaro, perdón, e vi a señora que tiña antes, a señora, que agora desgraciadamente, bueno, xa falleceu, pois de que traer un marisco do Porto con cesto, o sea, os centolos traían un cesto para a cetaria, o sea que... Como cambiaron as cousas. Os tempos cambiaron, lógicamente, falta fai en cousas. A súa empresa de marisco situada, como o seu nome indica, en Burela, toma as súas augas do Cantábrico, e o marisco provén, coido que das principais lonxas de Galicia, de Burela mesmo, pero tamén do Grove, Conbarro, Vilagarcía, Ribeira ou Sanxenxo. Agás os percebes que coido que veñen de Cedeira, non? Cedeira é da Guiño compramos tamén, en Coruña, na lonja de Coruña varias veces, no Roncodo, que, bueno, compramos en case todas as lonjas que compramos, pero, bueno, principalmente Cedeira é estas dúas que máis que nombrei, sí, hombre. Me trabuco se digo que dúas das súas principais claves son a búsqueda da máxima calidade, escollen, coido que o marisco peza por peza nas lonxas, e tamén a frescura, non? A ver, é que así se trata, que unha vez que chegas a ese tipo de clientes é que por algo é. O sea, como ben dixemos antes, o dixen eu, a xente empezamos con un cliente moi reacios e tal, pero boca a boca, porque
A xente, a mí dame igual mandar un centolo, preparar un centolo para o piso de arriba, para o quinto, que mandalo pois para Teruel, que non tiene nada en contra deles, o sea, pero bueno, entende? Porque que pasa? Pois a xente dali, pois teñen os seus amigos, teñen a súa empresa, traballan na súa empresa, e todo se fala, entende? Se que mandaron os centolos non era nada, o importante é que boca a boca, pois vasindo, e para iso, pois o que temos que facer? Pois aquí nas lonjas, escoller o mellor. Escoller o mellor, pagas o mellor, porque o marisco ten moitos precios, o marisco é o mesmo tipo de, o sea, a mesma clase de marisco, pois empeza a dicir precios, eso é fora do normal, o sea, porque hai, por exemplo, poñamos os percebes, pois os percebes nesta época poden chegar a 240 euros en lonja. É incrível, pero é unha realidade. En embargantes se poden encontrar tamén por 30 a 40 euros. A 20 euros, efectivamente. Entenda, pois mira usted a gama de percebes que hai. O que interesa é que se manda usted uns percebes a 130 euros que señan correspondiente a 130 euros. Os que mandes de 30 euros que señan correspondientes a 30 euros. Unha pregunta importante, porque a mí sempre me pareceu difícil. Quen é o encargado de escoller nas lonxas esas pezas de marisco? Porque é difícil saber se un centolo está cheo ou vai estar en boas condicións un percebe, hai que ter moito coñecemento. Efectivamente. Bueno, unha das persoas que é a que máis compra, eu tamén vou comprar moitas veces, pois temos uns compradores teño compradores en Finisterre, que é un profesional que está na lonja da Coruña todos os días, leva un pilón de anos, e na Mastrunés tamén. Pero un dos que máis compra, pois é o señor, o fillo da señora que inaugurou a cetaria, o sea, que criouse no medio dos centolos, e no medio das nécoras, o sea, de pícaro, de criouse ali, e lógicamente non... Non o engana. Bueno, o problema é que se vai retirar agora, vai vir a outro. Envían vostedes, como dicía Marisco, a calquera punto de España en 24 horas, e o fan gracias ás principais empresas de transporte urxente que teñen servizo de frío. O marisco tense que conservar nunha temperatura, din vostedes, entre 0 e 6 grados, non? Efectivamente. Vamos a ver, nosotros enviámoslo, iso vai en servicio urgente. Vale? Como xa dixen antes, sale ás 6 da tarde, 5, 6 da tarde do Porto de Burela, ás 10, 11 da mañá chega a carga do domicilio, pero vai en transporte frío. E despois nosotros, ainda dentro da caixa, pois poñemos un hielo especial que hai, hielo especial, non hielo derretido, que eso non vale, porque un hielo que vai nunhas bolsitas, xa especial, con ese hielo fai de nevera. É como xeo seco. Efectivamente, fai de nevera, mas o frío que ten o coche, pois, bueno, chega en perfectas condicións. E ademais perfectamente embalado, selado e demais, non? Efectivamente. Non é un pouco caro o transporte, non digo na súa empresa en xeral, aumenta bastante os custes, o que sumado o aumento do IVA, pois tamén é notable, non? Efectivamente, pero bueno, é que claro, usted imagínese, usted, por exemplo, pois agora marca, a xente agora andamos moi rápidos, a xente que traballamos e tal, non sei que é o motivo, andamos moi rápidos, pois a mellor na acera, mesmo na mesma acera, pois non sale un mente a fumar un cigarro desde o seu teléfono móvil, marca cetariaburela.com, fai un pedido, e mañá ten no seu domicilio, pois tú imagínese, pois agora en Madrid ou nas grandes ciudades, en Barcelona, e tal, en Navidades, que usted tiña que pillar o coche, cos atascos que hai, que tiña que ir facer unha cola a un supermercado, porque, claro, este tipo de marisco non vai en todos os sitios, que facer usted unha cola ali, compralo, volver outra vez para o seu domicilio... Se non digamos ir á lonxa, claro. Bueno, é moito máis complicado. A lonxa non van a vir, pero bueno, pero digo dentro da gran ciudad, o sea, que é un trastorno moi grande, cando aquí marca cetariaburela.com, resulta que podes poñer vivo ou cocido, que de hecho agora por Navidades... A eso íamos. Agora lanzan vostedes unha oferta bastante interesante, penso, para os consumidores, que é conxelar os prezos que hai a día de hoxe para que os clientes poidan recibir na súa casa o marisco fresco, pero cos prezos, repetimos, de hoxe e non desas datas de Noiteboa, de Nadal, de fin de ano e de Aninovo, nos que o prezo do marisco se eleva tanto, non? Efectivamente. Bueno, aí corremos un pouquiño o riesgo, O sea, corremos o riesgo, entonces, bueno, pois en produtos empataremos, outros perdemos un pouco, noutros pois ganaremos, bueno, corremos un pouquiño o riesgo que aí está aí, bueno, que está escrito vai se a cumplir,
sin máis, en alguna cousa, pois hai que reconocelo que algún ano compramos máis caro algún tipo de produto, non todos, non teríamos aquí, algún máis caro do que podíamos vender, pero bueno, non pasa nada, prestaxe un servicio e o ano ten 365 días, que nosotros temos clientes de todo o ano. E fidelizar, eso lle dicir, a clientela, non? Claro, que é o nós importante. temos clientes que temos de todo o ano, non comen marisco todos os días, pero bueno, un día sí, dentro de 15 días volven, e bueno, pois mira, eso é. O interesante é dar un servicio á xente, que quede contenta e que repitan de ano a ano, eso é... O boca a boca, como decía vostede. É fundamental, é boca a boca. No que levamos de ano, o máis vendido por Cetare e Burela, coido que son os bogavantes, os percebes, os centolos, as nécoras e as cigalas, non? Sí, bueno, moita almeja tamén está vendida tamén, pero bueno, quizás son os produtos que máis están vendendo, sí. E a ameixa provén de Carril? Sí, bueno, a almeja traemos de Carril ou de Rías da illa, dai son todas, Da zona de Arousa. Efectivamente, a babosa ou almeja fina, bueno, hai varios tipos. Sabe vostede quen son os seus clientes, os que lle compran por internet? Ten idea de cal é o perfil? Xente nova, maior, con alto nivel de vida, non sei. Claro, nosotros, a ver, que claro, a nivel de pasando os anos, pois agora, a xente xa, como a mí xa me chaman polo nombre, o sea, que marcaba cetareburela.com, pois agora espilla o teléfono, chama, hombre, David, que me está a mar por aí e tal. E depois temos a ventaxa que, claro, al ter unha mariscaría que facemos unhas grandes promocións no Palacio de Cristal, entonces moita xente que ven de Madrid, que ven de Barcelona, pois conócenos, ven á nosa casa, comen ali, e tal. Entonces, bueno, iso respóndanos moito e agora sempre somos como conocidos. Xente, de todo tipo, pero xente de mediana edad para arriba. En 2011, o ano pasado, a súa empresa experimentou un aumento espectacular, a verdade, en facturación respecto a 2010, nada máis e nada menos que medraron vostedes un 126%. Eso o poden decir poucos en tempo de crise, non? Bueno, sí que, bueno, falamos deste tipo de venta. Da venta online, sí. Da venta online, do resto non, os mercados baixaron, se aguantan, se baixan, os restaurantes baixaron, mariscarías importantes en Madrid e en Barcelona, pero de moi reconocido nome, que non vou dicir agora aquí, pois baixou moita venta. O sea, que a facturación nosa baixou. Quizá na tienda online sí que subeu. Sí que subeu. E pensa vostede que seguirá subindo? Bueno, este ano é un ano así un pouco tal, pero bueno, o día de Nochebuena e Navidad sempre se come un marisco, fin de ano, ano novo, hai que celebralo, hombre. Que un bon marisquiño sempre se come. Desde logo. Además recomendan os médicos de vez en cando. Sí, a pesar do ácido úrico. E ademais teñen vostedes 127.000 usuarios únicos da súa páxina web. Sí. O sea, xente que utiliza habitualmente a súa páxina web, a lo menos para consultar, para enterarse de como é a empresa, etcétera. Sí, claro, é que hoxe en día, claro, daquela internet era moi complicado para arrancar, pero hoxe en día é un normal. Hoxe en día é normal, dentro de pouco sabe outra cousa, porque as grandes empresas, as empresas todas serias, as grandes empresas de España, están en internet. Sí, naturalmente. Nos, por exemplo, temos o hotel que temos unha página en Palacio de Cristal, unha página. O sea, calquera usuario, palaciodecristal.es, se reserva a súa habitación desde nada, desde calquera sitio onde se encontre. Logo falamos de algunha oferta que ten interesante no seu hotel. Non é un pouco contradictorio que en plena crise económica como estamos aumente tanto a facturación de venta, neste caso por internet, pero vendendo produtos como marisco, que non é precisamente barato, non é un artículo de primeira necesidade, non? Bueno, a ver, o que se notou máis xa o ano pasado, moito máis número de clientes, máis cantidad de clientes, pero menos cantidad, o sea, o que antes levaba, pois, 2 kilos de percebe, este ano me leva 1 kilo. O que antes levaba percebe de 130 euros, o me leva de 60. O que antes levaba, pois, camarón, que costa o kilo a 80 ou 90 euros, pois agora leva langostinos, que costan a 18. Eso sí que se nota, vale? Pero sabe vostede que hai empresas como era Lonxanet, por exemplo, no Porto da Coruña, que xa non están, a crise as levou por diante. Bueno, pois nós estamos aí, o sea, estamos aí, se lle digo, pouco a pouco, pois chegamos onde estamos. Que tampouco non estamos facendo ricos, o sea, que a veces van vivir moito da competencia, a montar páginas, que tampouco non é... É moi esclavo, é papear moitas noites nas lonjas, e agora, por exemplo, daqui vou para a Coruña, a 6 da mañá para a venta para a Coruña do marisco, para a venta do percebe, entende? É moi esclavo,
non quero dicir que a xente non traballe, traballamos todos, pero é moi esclavo. A conta de traballar moito, pois consigues algo. O seu objetivo é seguir medrando, naturalmente, no sector en España, pero plantéxese vostede a posibilidade de exportar tamén a outros países ou montar delegacións noutros lugares? O noso produto é prácticamente imposible poderlo enviar a outro país afora, porque é moi perecedero. O sea, queres dicir, é un produto debe chegar vivo, entonces, bueno, pues un transporte afora, pues leva moito... Cocido tampouco? É cocido, nunca nos paramos a pensar, pero en principio o produto este que traballamos nosotros é un produto que está moi complicado para enviálo, incluso para as islas, para Canarias e Baleares. E Baleares prácticamente non enviamos. Depende dos avións moito, non? Efectivamente, despois non nos garantizan moito que chega a fecha, e entón, mira, é mellor cando nos chaman, dicir, mira, non corremos o riesgo, porque eu entendo que unha familia pois ten a ceremonia, o bautizo, o que seña, ou a invitación que faiga, e que non chega un marisco, Dios mío, iso... Non pode ser. Non pode ser, entón, ante dúda, sempre nos quedamos. Don David, poderíse dicir que vostede é o empresario total, como dicíamos, ten un hotel, ten unha parrillada, unha cetaria de mariscos, vende a través da rede, de internet, e participa en asociacións de hostelería, de comercio, patrocina clubes deportivos, colabora tamén con asociacións benéficas. Patrocinar non, colaboro. Ou colabora... Patrocinar non. Bueno, colabora. Eso es. Que lle queda por facer? A mí muchísimo, que pasa que ahora vou xa con meus anos, pero por intención e por ganas, pois, gostaríame facer máis cousas, pero, bueno, os tempos tampouco non están para ampliar moito, é mellor ter o que teñas, pois... Controlado, e, se é posible, saneado económicamente, e non correr moito, e non estou, polo baixo do punto de vista, pois, bueno... Pero vexo que persoas como vostede que empezaron, se me permite, desde abaixo, traballando desde moi novo, despois sinten esa necesidade de devolverlle á sociedade parte do que lles deu. É o seu caso, todas estas tarefas que fai vostede de colaboración coa Cruz Vermella ou con outras institucións benéficas. Si, pásase moitas veces pola cabeza, vale, bueno, alguna cousa fixemos, non fixemos nunca o que nos gustaría facer, pero de axudar máis á xente, porque a miña infancia, pois, bueno, desgraciadamente non, o sea, que eu nací con a miña familia do mundo, moi pobre, sí, pero a miña familia do mundo, e todo o que me deu a xente, vale? Meus clientes foron os que me deron o que teño, pouco que teño, deron meus clientes. E así que me gustaría de vez en cando, pois, devolverles algo que pasa que últimamente non hai moito para devolver, entón devolverse unha sonrisa. O que se poida. O que se poida. Pero, bueno, gostaríamos facer máis cousas, vale? Pero demostra vostede tamén preocupación polos que o pasan mal lonxe de aquí, como esa cea para os damnificados do terremoto de Haití, que, por certo, é o país máis pobre do mundo. Sí, bueno, aquilo impresionou moito, a mí personalmente impresionoume moito, vale? Eu vi a xente ali nas calles, bueno, xente que morreu, bueno, que morreu non sei nada, pero os que quedaron sin nada, e, bueno, pois... veuse unha iniciativa á cabeza, e dixo, isto é un granito de arena, e, bueno, a xente volcouse, todo o canto se recaudou, tanto os camareros, os cociñeiros, todos, non hai de cobrou nada ese día, vale? E a xente, os clientes, pois o aforo que temos, quedou... Desbordado. Viría muchísima máis xente, vale? E, bueno, xuntaran ali uns cartos, e a nosa intención quedou, a nosa conciencia quedou moi limpia, e mandáronse directamente por mediación, creo que fora de Cruz Roja, fixeron un ingreso no Banco Pastor, e xuntáronse daquela, non sei se 6.000 euros ou unha cousa así. E, bueno, é un granito de arena. Un millón que fixéramos, efectivamente. Pesetas. Últimamente, como decíamos, o seu hotel está lanzando varias ofertas interesantes, por exemplo, unha fin de semana que inclúe aloxamento, o almorzo, e unha mariscada de cena, por un prezo bastante razoable, unha oferta atractiva desde o punto de vista turístico. Que resposta está tendo esta oferta? Bueno, vamos a ver, nosotros, como usted ben dixo, o hotel leva 20 anos aberto. O que fixamos agora foi reformalo todo, temos todo reformado totalmente novo. E modernizado. Por dentro, total, bien que facelle falta, e fíxose. Entón, bueno, aproveitamos neste momento de facer unhas ofertas especiales, que se me permite, pode dicilo. Sí, faltaría máis. Bien, que é unha cena a base de marisco, con albariño, postre, unha habitación, o sea, a estancia unha noite, desayuno,
Incluso temos un botella de champán para Sui, sempre, bueno, pues, sale por 50 euros persona, se dos personas está tendo os fines de semana, pues unha resposta pues, impresionante, vale? É iso que estamos agora en temporadas baixas, se fai frío e tal, pero bueno, xente de aquí de Galicia, Sí, sí. Sí. Sobre todo turismo interior de Galicia. Sí, xente de Galicia, sí. Pero supoño que tamén virán persoas de outros puntos de España, non? Digo yo, en esta oferta concretamente, nosotros temos unha oferta básicamente en verano, que é unha gran oferta de marisco, aí sí que ven xente de toda España, sí. Aí temos, afortunadamente estamos moi reconocidos nese campo, vale? Xa empezamos a facela na Casa do Mar, hai 30 anos, entón foise mellorando, todo o que pudemos, mellorando, aprendemos dos errores, porque sempre alguna cousa que pues, os clientes cho van dicindo. Melloramos, facemos unha gran parrillada de marisco por 39 euros por 2 personas, que é impresionante. Pero tamén gracias á Cetaria, porque podemos comprar mellor de precio, a dar todas as lonjas, compramos mellor de precio, compramos máis cantidad, entón podemos vender pues, a un precio razonable. A última, don David, dame a sensación de que vostede, a parte do negocio, de facer cartos, é das persoas que quedan satisfeitas cando o cliente se vai cun sorriso na boca ou sair do hotel ou do restaurante, non? Para min, a maior satisfacción que hai para min é que un cliente se vai contento. Además, poñemos a facer un banquete, lógicamente fai un presupuesto, lógicamente que vexo que me compensa e tal, pero poñemos a facer o banquete e olvídeme totalmente do que van a pagar. Fai con cariño. Sí. Eso, esa genética, que eso non levo na sangre, non pode evitar. Don David Rivas, gracias por estar connosco esta noite. Moitísima sorte con todos eses negocios. Moitas gracias. Traerá, lóxicamente, beneficio tamén para toda a Burela e para a Mariña Luguesa, e ata unha vindeira ocasión, boas noites. Intentámoslo, gracias. Boas noites. E vostedes saben que temos aquí unha cita neste espazo de entrevistas, Nove Acción, en Popular Televisión Galicia, de luns a xoves, a iso das 9:30 aproximadamente, que pasen unha feliz xornada, o que queda dela.